A campaña electoral en Vilanova saltou polos aires este mércores coa rolda de prensa do Partido Popular. O equipo de Durán denuncia que a candidata socialista na vila, María José Vales, ten aberto un caso coa xustiza. No me queda otra que ratificarme en lo que dije ayer. Se está investigando por corrupción a María José Vales de instancias judiciales. Lo repito y lo mantengo. Seguros da súa información, os populares piden á candidata socialista que lles autorice a contar a verdade ou que dimita. Niégala. Di, no, es mentira. Y si tienen algo, que lo enseñen. Esa es la situación en la que estamos. Todos sabemos lo que hay. Bueno, hay que poner el cascabel al gato. Y dimitir, e irse, y pedir perdón a la ciudadanía. Y muy especialmente a la gente del mar. A socialista advirte que se presentará na Fiscalía para coñecer se ten algún caso aberto, pero defende a súa xestión na confradía, xa que todo fai indicar que os tiros de Durán van nesa dirección. No hai nada. María Vales nunca hizo nada malo. As acusacións de Durán non sentaron nada ben no Partido Socialista, que consideran que o alcalde de Vilanova está mentindo para facer campaña. Por iso denunciarán ao PP e a Durán por dúas vías, unha delas é nos xulgados. É completamente intolerante que se vertan mentiras sobre a miña persoa, coa única intención de influir na campaña electoral. E a outra vía de denuncia será na Xunta Electoral. Vou denunciar diante da Xunta Electoral o uso partidista da Casa do Concello por parte do PP e do seu candidato Gonzalo Durán. Nós damos roldas de prensa na sede do Partido Socialista. Exiximos a Durán hixiene democrática. A socialista estivo rupada por membros da formación que, segundo advirten, poñen a man no fogo por ela e piden a Rueda que condene as declaracións do seu candidato. La política es un campo de las ideas. Por eso hoy aquí le exijo a Rueda, al presidente del Partido Popular en Galicia, que pare de una vez por todas este ataque desmesurado a la política, que acabe de una vez por todas con estas declaraciones destructivas, que en la política no vale todo. Dende o PP de Vilanova defenden que eles non están xudicializando a campaña, senón que o que buscan é evitar que unha candidata investigada se presente ás eleccións. Dende o PSOE advirten que levarán o caso aos tribunais para que en Vilanova só se fale de ideas e de proxectos como os da súa candidata.